A Deputación de Ourense colabora na celebración do concerto gratuito Ourense Musical. Unha cita que reunirá este venres 29 de maio a destacadas bandas e artistas ourensáns no Centro Comercial Pontevella a partir das 10 da noite, así como a dous grafiteiros, Dash e Most. Tanto solistas como bandas, pois que teñan unha referencia de que en algún momento do ano pois poden mostrar os seus traballos e mostrarlle á sociedade pois o que están facendo. Anteriormente faremos un acto de homenaxe a Jorge Bermello na segunda planta do centro comercial e despois coincide este gran evento Ourense Musical que agradecemos moito á Diputación de Ourense e a Marcos o seu traballo que conten con nós desta segunda edición, xa o ano pasado foi dese xeito, a non sempre colaborar nos ámbitos culturais, deportivos, todo o que sexa bo para Ourense e para atraer tamén visitantes, para os nosos habitantes, pero tamén para a xente que ven de fora. É unha cita cultural, pero tamén interxeracional, xa que actuarán artistas máis consolidados e outros máis novos. O evento contará coa participación dos grupos Sintonía, Amarillo 13, Chao de Carrizo, Failing, Distant Sisters e Hiperacusia. E haberá unha actuación especial que reúna varios músicos de distintas formacións baixo o nome All Star Band. Nas 6 bandas hai diferentes estilos, como ten que ser, pero tamén diferentes xeracións. Hai rapaces de 20 anos, hai bandas que dan a media de 20 anos e hai bandas que teñen a media de idade de 50 anos. Incluso había unha que tiña media de idade de 70 anos. O problema é que a última hora caíron do cartel e entón metimos aí unha banda sorpresa que non está no cartel que vai actuar tamén. Quero dicir que o que queremos é un pouco mezclar a xente da música e da cultura da nosa provincia. A iniciativa busca ofrecer un escaparate para a música feita en Ourense e contribuir á dinamización cultural e social da cidade, apoiando especialmente os artistas locais e as súas novas propostas.